Desde o inicio da estrategia Galicia Retorna en 2018 ata 2024, regresaron a Galicia 49.995 galegos, unha cifra que confirma a consolidación do retorno como fenómeno estrutural na comunidade. Ademais, Galicia gañou máis de 140.000 habitantes grazas ao saldo migratorio positivo rexistrado neste período, evidenciando un cambio de tendencia histórica que sitúa a comunidade como territorio de retorno e tamén de acollida. Un dos eixes centrais da política de retorno é a Oficina Integral de Asesoramento e Seguimento ao Retorno, con sedes na Coruña, Santiago, Lugo, Ourense e Vigo. En 2025 atendeu a máis de 8.000 familias e recibiu máis de 30.000 consultas. Desde 2019 foron atendidas máis de 34.000 familias e preto de 170.000 consultas. Ademais, a oficina móvil posta en marcha en 2024 realizou máis de 400 visitas a 217 concellos do rural, atendendo a máis de 600 familias. No que atinxe as axudas extraordinarias ao retorno, en 2025 destináronse case 4 millóns de euros, a maior cifra da historia deste programa, a apoiar as familias retornadas máis vulnerables no seu proceso inicial de integración. O pasado ano beneficiáronse 1.340 familias, cunha axuda media de arredor de 3.000 euros. Desde 2018, máis de 7.500 familias recibiron este apoio cun investimento superior aos 19 millóns. Pola súa banda, as axudas ao retorno emprendedor consolidáronse como unha das medidas mellor valoradas, con 145 axudas concedidas en 2025 e un investimento de 1,2 millóns de euros. En total, desde o ano 2018, apoiáronse máis dun milleiro de proxectos empresariais impulsados por galegos retornados. As bolsas BEME, que este ano acadan a súa 10ª edición, permiten que 250 mozos do exterior cursen un mestrado nunha universidade pública galega. Desde a súa creación, preto de 2.000 estudantes beneficiáronse desta iniciativa, cun investimento acumulado superior aos 13,7 millóns de euros. O 80% dos bolseiros permanece en Galicia unha vez rematada a súa formación. Xunto ás BEME, programas como Merlo, que beneficiou en 2025 a 93 persoas, ou o Retorna Cualifica Emprego, que o ano pasado contou con 200 beneficiarios e mobilizou 2,3 millóns de euros, completan un modelo que conecta retorno e inserción laboral estable. No ámbito demográfico, só en 2024 retornaron a Galicia 8.400 persoas, a segunda cifra máis alta da serie histórica. O 85% son menores de 65 anos e o 57% menores de 45, o que contribúe directamente ao rexuvenecemento da poboación galega. Ademais, Galicia rexistrou en 2024 un saldo migratorio positivo de 30.325 persoas. Nos últimos 4 anos, a comunidade gañou case 100.000 habitantes, entre os que saíron e os que entraron, e desde 2018, máis de 140.000.